Así de fermosas lucen as rúas comerciais de Noia tras a posta en marcha da campaña Noia Florece para dinamizar o tecido económico da vila. Flores de tempada na entrada dos locais, así como en varios puntos estratégicos do casco histórico, para facer aínda máis atractiva a visita a estas zonas. Dinamizar ese comercio local tan necesario e que vén de pasar unha situación complicada ante o coronavirus. Por outra parte, intentar darlle unha vistosidade ás rúas da nosa localidade, por unha banda, adquirindo unha serie de maceteros, elementos decorativos, algúns deles de un porte importante para participar, que se sean elementos decorativos, non só nesta campaña estival de Noia Florece, sino que poidan utilizarse como mobiliario urbano e que persistan no tempo ao longo de outras campañas tamén que se vayan a desenvolver. Ademais da vertente económica, esta campaña ten tamén un fondo social, posto que foron os usuarios da Misela os encargados de elaborar os elementos decorativos con plástico reciclado, o que supón tamén unha aposta pola mellora do medio ambiente. Paralelamente, a adquisición deses elementos decorativos completados con ornamentación floral por parte de distintas empresas locais, o que se buscaba era que participasen nesta campaña tamén distintas floristerías, viveiros da localidade, empresas que traballan no ámbito da xardinería. Paralelamente, buscouse tamén o ámbito social, tendo en conta que o colectivo A Misela elaborou parte do material que se está utilizando na decoración, determinadas guirnaldas que teñen unha finalidade tamén medioambiental, porque son elementos decorativos producidos con plástico reutilizado, con esa vertiente medioambiental, porque é material que se recolleu, que se retira, que se recicla e posteriormente se lle dá unha finalidade ornamental e que ademais xa se veu complementada con outras actuacións que se desenvolveron o pasado ano, que a colocación de atrapasonos en distintas rúas da localidade, tamén elaborados por parte deste colectivo que é A Misela. O alcalde fixo tamén un chamamento á veciñanza para que se respete o mobiliario urbano, posto que, a pesar da boa acollida desta campaña, xa se produciron actos vandálicos nalgúna das xardineiras instaladas.